Narciño. Moi ben, moitas gracias pola entrevista, faime moita ilusión. Ti que tal estás, Nerea? Ben. Todo ben? Ti se tivestes outro traballo, que sería? Pois mira, xa non é unha pregunta, porque eu antes de ser mestre xa traballei de outras cousas. Si agora me planteas esa pregunta de si teño pensado cambiar de traballo ou poder cambiar de traballo, non o plantexo. Vale, xa fun camarero, xa vendín moda deportiva, xa fixen moitas cousas. Entón agora mesmo non me plantexo cambiar de traballo. Por que elixiches ser profesor? Unha boa pregunta. Por que elexín ser mestre? Bueno, pois por despois de dar moitas voltas, de, como che dixen anteriormente, de traballar de outras cousas, pois sempre me gustou traballar con nenos e con nenas. Entón o que me plantexei é que tiña que estudar para intentar ser mestre, non? Para axudar dunha maneira ou doutra a que os nenos pois sexan un poquinho máis felices na escola. Cantos anos tes? Ui, xa teño unha chea deles, teño 38 anos. Por que elixiches este colexio? Bueno, pois mira, cando aprobei as oposicións tiña que facer unha elección de centros a donde ir e por proximidade á miña casa, pois puxen este, puxen outros tamén daqui do noso concello e, bueno, dende aquela pois estou aquí e a verdade que estou moi contento de estar aquí. Gústame moito como traballamos nesta escola e sobre todo pois o proxecto que estamos levando cara adiante, non? Que non é fácil, pero é unha cousa moi bonita e moi motivante para os nosos mestres traballar aquí. Que faz no teu tempo libre? Ui, fago o que podo, o que ben podo. Gústame moito estar na natureza, gústame moito viaxar, de cando en cando ler un pouquiño, o que pasa que agora teño menos tempo, facer deporte e sobre todo ahora mesmo estar co meu pequeno, non? Que música te gusta? Pois mira, gústame un pouquiño de todo, menos o reggaetón e a música disco, gústame un pouquiño de todo. O pop español, o pop internacional, o rock, o indie, pero sobre todo, pois xa son grupos que son vellos, non? Os que me gustan. Cal é o teu ambiente favorito aparte de editorial? Bueno, porque se non che diría que é editorial, o paso moi ben a editorial. Calquera dos outros que temos no cole, creo que os ambientes están moi ben todos e, bueno, gustaríame, como lle dicía antes a profesoria, que ao mellor, pois, traballar en teselas, non? Porque me permitiría aprender moito de arte e de historia. Cal é o teu cor favorito? A miña cor favorita? Pois, se che digo a verdade, non teño cor favorita. Se podo facer un símil sería o amarelo, pola luz solar, porque me gusta moito o sol. Entón sería unha cor que me gustaría o amarelo. De pequena, cal era o teu xogo favorito? Xogo favorito? Pois, bueno, practiquei durante moitos anos fútbol. Agora mesmo xa non o practico porque xa non estou para iso, pero sempre me gustou o que sería o deporte en xeral. Cantos fillos tes e como se chaman? Pois só teño un fillo, chamase Antón. E hasta aquí a nosa entrevista. Espero que pasaras moi ben. Paseino moi ben, moitas gracias, Nerea.